Ustedes en Galicia acaban de festejar su Día de las Letras Gallegas y el Día del Libro. Para todos los gallegos que estamos lejos, como en América, ¿cómo podemos hacer para acercarnos más al idioma de nuestros padres? Respondemos. Como galego falante, unha das cousas que máis me emociona é escoitar falar galego con acentos tan diferentes en cada lugar. Dende a Xunta de Galicia temos o deber, pero tamén a honra de traballar por a nosa lingua. Por eso, tendes diferentes opcións de poder achegarvos á lingua galega. Unha das máis importantes, cursar online as actividades formativas que ofrece a nosa Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude, que permite acceder á formación dos distintos niveles de celga. Se o queredes facer de maneira un pouco máis distendida, dende a Secretaría Xeral de Emigración e das nosas redes sociales, tamén podedes seguir cada semana un curso de lingua galega. Non me quero esquecer dos que xa retornastes a Galicia. Atentos porque moi pronto a nosa Consellería de Lingua, xunto con entidades galegas, vai a poñer actividades formativas en marcha para vos. E hoxe vou rematar eu cunha pregunta para todos vos. No ano 24, a palabra do ano foi cantareira. Cal creedes vos que vai a ser a palabra do ano neste 2025? Espero as vosas respostas.